Quen foi o conde duque de Olivares? En que consistiron os proxectos de reforma que tentou levar a cabo durante o reinado de Filipe IV? Por que se produciron en 1640 as rebelións de Cataluña e de Portugal? En que situación ficou a monarquía hispánica a fins do século XVII? A estas e outras preguntas imos tratar de dar resposta neste episodio. Son José Antonio Martínez e estás a escoitar Historia Takeaway, o podcast que saca a historia das aulas para que a leves e a escoites onde ti quiseres. Historia Takeaway. O valimento do conde duque de Olivares e a crise da monarquía. O personaxe Gaspar de Guzmán e Pimentel, coñecido como conde duque de Olivares. Sexamos un pouco educados e antes de adentrarnos no tema que o que queredes que o que vos trae aquí a este episodio, parémonos e presentemos o protagonista e de rigor ocupa un papel destacado na historia de España. Exagerado, diredes, que non o decimos nós que non o di a Ciuga. Chegamos ao tema 12 da historia de España de segundo bacharelato. E atención, é a única persoa a que se nomea expresamente no título dos 17 temas que nos levan dende a prehistoria até o inicio da idade contemporánea. Que sí, que tamén se fala dos reis católicos, mais así, sosiño, sin pertencer á realeza, só temos a este Gaspar de Guzmán e Pimentel. Hei de dicirvos, en confianza, que fun o home máis ambicioso do mundo. Confeso que nunca deixei de facer maquinacións e que pasei noites sin dormir tentando mellorar a miña fortuna. Consideraba a privanza un estado de incomparable felicidade. Conseguina, e tívena durante 20 anos. Aquí o acabades de escoitar, reflexionando sobre a súa vida. Quen foi? De quen viña sendo? Un home do seu tempo. Nunha sociedade estamental, Gaspar era fillo dunha familia de alta nobreza castelá, grande de España, en concreto da liñaxe dos Guzmán. Naceu en 1587, en Roma, onde seu pai se atopaba destinado como embaixador da coroa, e de onde pasaría posteriormente a ser vicerrei de Sicilia e Nápoles. No entanto, a gloria, o poder que acumulou, non eran para el, e non por cuestionar a súa valía, senón que, como a segundón, o seu camiño estaba destinado á carreira eclesiástica, para que fora preparado, estudando na Universidade de Salamanca, da que chegara a ser reitor. Mais todo mudou coa morte do seu irmán maior, o que o converteu en herdeiro ao título de señoríos familiares, sucedendo finalmente ao pai en 1607. O seu ascenso político é o propio da época. Enfocou todos os seus esforzos en permanecer na corte, até chegar a ser membro da casa do príncipe Filipe, o futuro Filipe IV. O seu matrimonio foi de conveniencia, na busca dunha rede máis ampla de apoios políticos. Nin por vocación entrara na carreira eclesiástica, nin por amor no matrimonio. Nada de que nos poidamos ver noutros casos. O seu ascenso veu por saber estar onde tiña que estar, próximo á Casa Real, cando tiña que estar, na morte do rei, e sobre todo con quen tiña que estar. Sobriño de Baltasar de Zúñiga, preceptor, ayo, que leredes en castelán, do novo rei Filipe IV, este vai nos situar, xunto a outros achegados, en todos os postos da corte que tiñan acceso ao rei, para controlalo. Si atoparemos como Olivares, chamemos así a Gaspar de Guzmán e Pimentel, xa que é como pasou a posteridade, ocupando cargos de grande confianza do novo rei, como sumillers de corp o caballerizo maior. E finalmente, en 1622, coa morte do seu tío, Olivares vai ficar como a persoa que domine toda a política da coroa. Vai ser o seu privado ou válido. O concepto é o concepto.
Enténdese como a privado válido unha figura política característica da monarquía hispánica, en especial no século XVII, o período dos Austres Menores. O válido era un secretario real ao que o soberano outorgaba a súa confianza, até o punto de entregarlle a dirección do reino. Non era un cargo oficial, únicamente exercía mentres o rei mantiña confianza nel. O válido dirixía a política, controlaba e coordinaba a administración. Exemplos ben representativos son o duque de Lerma e o duque de Uceda, válidos de Filipe III, o propio conde duque de Olivares e Luís de Haro durante o reinado de Filipe IV, o Fernando de Valenzuela e o conde de Oropesa no reinado de Carlos II. Non só a Casa dos Habsburgo tivo válidos, senón que atopamos figuras semellantes tanto na coroa de Inglaterra como en Francia, como ben coñecido, grazas á literatura, Cardenal Richelieu. A política reformista. A acción de goberno de Olivares estivo marcada polos proxectos de reforma que vai propor desde a súa chegada ao poder. Non estaba a inventar nada novo. Este espírito reformista xa viña da fin do reinado anterior. E que pretendía o conde duque con estas reformas? Reputación e necesidade, utilizando as súas palabras. Que significa isto? Manter a hexemonía política da coroa hispánica en Europa, a reputación, e ter os recursos económicos necesarios para poder soster ese poder e prestixio, a necesidade. A recuperación da hexemonía internacional da coroa hispánica precisaba dunha grande movilización de recursos. Como podería conseguilos? Cunha administración máis eficaz e fomentando a economía. Para isto, Olivares crea a Xunta Grande de Reformación, coa que busca impulsar un programa económico de carácter mercantilista, estimulando a economía castelá coa intervención da coroa. Esta proposta, necesaria, estaba na liña do que estaban a facer outros países europeos, unha redución de gastos, austeridade, unha reforma fiscal, buscando redistribuir os impostos, unha reforma da moeda, a devaluación do vellón e co impulso das actividades económicas, agricultura, comercio e industria, ao promover o establecemento de consulados e compañías comerciais, ademais de facilitar o crédito. Mais as súas reformas non atoparon o apoio das Cortes. Por outra banda, tampouco lle axudou a complicada situación bélica, que obrigou a concentrar gran parte dos recursos na política militar exterior. Aínda que se algo se pode dicir de Olivares é a súa persistencia, non cundía o desánimo. E así, en 1624, presentaba a Filipe IV o Gran Memorial ou Instrucción Segreda, un programa para resolver os problemas de Castela. Primeiro, reforzar o poder real apartando os grandes do poder e fomentando a rivalidade entre estamentos e mesmo dentro deles. Dividir para mellor gobernar. A segunda liña, modificar a estrutura dos reinos hispánicos, na busca dunha uniformización das leis, así como establecendo unha mesma política fiscal, de imposto. No fondo, era impor as leis de Castela ao resto dos reinos, porque estas eran as que outorgaban un maior poder ao rei. E así nace O concepto é o concepto. a Unión de Armas. Proxecto político elaborado en 1626 polo conde duque de Olivares, no que propuña un reparto da carga militar e fiscal entre todos os reinos da monarquía, que até entón recaía únicamente sobre Castela. No proceso de uniformización legislativa, buscaba un punto común que unixe a todos os reinos da coroa, a defensa de todos contra un inimigo común. Así, crearíase un novo exército permanente, formado por uns 140.000 soldados, achegados e sostidos polos distintos reinos hispánicos, de xeito proporcional en función da súa poboación e riqueza. Agás Nápoles e Sicilia, este proxecto suscitou unha forte oposición nos outros reinos, como se ve nas rebelións de Cataluña ou de Portugal,
mais tamén en Castela, coa oposición das cidades castelás e dun sector da bella nobreza. Finalmente, a conxuntura económica e política non axudou moito na súa imposición. A grandes derrotas militares uníronse unha época de malas colleitas, o que provocou carestía e un aumento do prezo dos alimentos. De nada lle serviu a Olivares a súa persistencia e convicción, mesmo actuando dun xeito cada vez máis autoritario, tentando impor as reformas, estas non sairían adiante. A revolta de Cataluña. 1640 é o ano, e o comezo da fin do valimento de Olivares e do seu intento de reformas. Neste ano estalan a revolta en Cataluña e a independencia de Portugal. Non pensedes que é unha cousa puntual, dun ano, un annus horribilis, a expresión que fixo famosa a reina de Inglaterra para referirse ao 40 ano do seu reinado, o da morte de Lady Di. A crise durará máis dunha década, non resolvéndose a rebelión de Cataluña, por exemplo, até 1652. Mais xa comezara antes. Non empezara Filipe IV o seu reinado con bo pé a respecto de Cataluña. Os cataláns tiveron que agardar 5 anos para ver chegar o rei a xurar as súas constitucións. E foi nunha viaxe que fixo a Barcelona en 1526, obrigado polas grandes dificultades económicas e militares, para solicitarlle axuda ás cortes catalás ao proxecto de unión de armas. E pouco sacou, marchando o rei sin tan sequera clausurar as cortes, ante a oposición que atoparon as súas propostas. A guerra aberta contra Francia vai provocar problemas co aloxamento das tropas da coroa na década seguinte, en concreto dende 1635. 5 anos despois, xa estamos no 1640, vaise producir un levantamento campesiño e popular. Rebélanse contra a opresión que están a exercer os terzos aloxados en Cataluña, así como a gran presión fiscal que lle supón esta guerra. É tan violenta a rebelión que mesmo se chega a asesinar o vicerrei, no chamado Corpus de Sang. Non pensedes simplemente nun levantamento, nunha protesta de cataláns contra casteláns, de levantamento popular e tamén contra as fortes cargas dos señores cataláns e a prepotencia da oligarquía urbana das súas cidades. Ante o obxectivo dos sublevados de botar fora de Cataluña as tropas reais e tras a morte do vicerrei e a expulsión dos ministros reais, Olivares responde cunha ocupación militar de Cataluña e aproveita para impor o seu plan de uniformización legislativa. Aproveita para impor pola forza o proxecto de unión de armas, o que non conseguirá doutro xeito. As cortes catalás van buscar o apoio de Francia, xurando fidelidade ao seu rei, Luís XIII, como conde de Barcelona. A vertente revolucionaria non contou co apoio e unanimidade suficiente e a guerra que se inicia amosa que a ocupación militar francesa tivo uns efectos iguais ou peores que a castelá, aumentando o descontento con Francia. A divisións entre os sublevados e o compromiso de Filipe IV de xurar os privilexios forais de Cataluña acabarán co retorno de Cataluña á monarquía hispánica en 1652. A independencia de Portugal. No episodio onde falamos da configuración do Imperio Hispánico no século XVI, deixamos a Filipe II como novo rei de Portugal. Uníanse ambos os dous imperios nas mans dun único rei. 1640 foi o ano do inicio do levantamento que acabaría definitivamente coa independencia de Portugal. Imos expor as causas, mas tedes que ter presente que o descontento portugués viña de hai tempo e non deixara de medrar. Para xestionar o territorio portugués, a coroa decidira crear un vicerreinato. Estableceranse novos impostos, que mesmo tiñan que pagar a nobreza ou ao clero, o que antes nunca fixeran. As sucesivas reformas fiscais foron provocando numerosas protestas en diferentes partes do territorio luso. A isto uníase a oposición fronte ao proceso de uniformización, que les vían con claridade como unha castelanización do seu reino. Como terceira causa,
están as perdas das colonias portuguesas que estaban a sufrir no Índico, en especial a mans dos holandeses na guerra que tiñan contra a coroa hispánica. Non lle saía a conta, pensarían, pertencer a este grande imperio. O proxecto de unión de armas, e en concreto a obriga aos portugueses de participar con homes e diñeiro no conflicto de Cataluña, levou a unha consura nobiliaria encabezada polo duque de Bragança, João de Pereira, a quen Filipe IV lle dera a orde de viaxar a Madrid, para polo baixo o seu control. A rebelión triunfou sin problemas, ao non contar Portugal case que con tropas reais. Malia os reiterados intentos nos anos posteriores de reconquistar militarmente o territorio por parte de Filipe IV, Portugal declararíase finalmente independente no ano 1668. A crise da monarquía hispánica. A década dos 40 foi un período de revoltas nos diferentes reinos hispánicos. Non só Cataluña e Portugal. Tamén se produciron levantamentos en Andalucía, en Nápoles e Sicilia, así como motíns de subsistencia no sur da península. A situación era crítica, ou polo menos así o parecía. En 1641, o embaixador inglés en Madrid escribía: «Inclínome a pensar que a grandeza desta monarquía está próxima ao seu fin». A paz de Westfalia, en 1649, que puña fin á Guerra dos 30 anos en Alemaña e a chamada Guerra dos 80 anos entre as Provincias Unidas e a monarquía hispánica, confirmaban definitivamente a perda da hexemonía española en Europa. A fin do conde duque. A caída de Olivares producírase en 1643. Tras 22 anos de goberno, Filipe IV retiraba a súa confianza, era apartado da corte e morrería 2 anos despois desterrado na cidade de Toro. O fracaso en sacar adiante o programa reformista, a acentuación do seu autoritarismo, que propiciou divisións mesmo entre quen o apoiaban, e as derrotas sufridas, en especial en Cataluña, puseron fin á etapa do seu valimento. Filipe IV contaría cun novo valido, aínda que intervería máis directamente nos asuntos de goberno. Coa caída de Olivares, a historiografía fala do triunfo dos sectores máis tradicionalistas fronte àqueles que buscaban unha reforma do sistema. O conde duque de Olivares é unha figura polémica, xa en vida e despois a través dos estudos históricos. Autores coetáneos del, ben coñecidos, como Lope de Vega, Góngora, Calderón ou Quevedo, aplaudiron os seus primeiros anos de goberno, coas esperanzas postas nas reformas. O propio Quevedo, pouco tempo despois, convertiríase nun gran opositor. En canto a historiografía, xa dende o século XIX foi unha figura moi criticada, transmitindo a idea dun reino destruído por un ministro ambicioso. Mais outros estudos destacaron e recuperaron o seu labor como un grande estadista que tivo que facer fronte aos problemas da súa época, que non eran pouco, como vimos no episodio anterior. Chegará mesmo a dicir que é un adiantado ao seu tempo, propondo reformas que despois levarán a cabo os Borbóns, xa no século XVIII. Mais esa é outra historia, ou a mesma, mais noutro episodio. Isto é moito, podemes facer un resumo? Como non? Quédate con estes 8 puntos. Primeiro, o reinado de Filipe IV estivo marcado na súa primeira metade pola elección de Gaspar de Guzmán, conde duque de Olivares, como valido do rei, é dicir, a persoa de súa confianza a quen deixou a dirección do reino. Segundo, a acción de goberno de Olivares estivo marcada polos seus proxectos de reforma. Os seus obxectivos eran manter a hexemonía política da monarquía hispánica en Europa e asegurar os recursos económicos para que isto fose posible. Era preciso contar cunha administración máis eficaz e fomentar a economía, polo que tentou impulsar un programa económico de carácter mercantilista, reducindo os gastos, unha política de austeridade, propondo unha reforma fiscal e monetaria, así como fomentando as actividades económicas, agricultura, comercio e industria,
ao promover o establecemento de consulados e compañías comerciais, ademais de facilitar o crédito. Terceiro, en 1624, Olivares presenta a Felipe IV o Gran Memorial ou Instrucción Segreda, un programa de reformas que buscaba, en primeiro lugar, reforzar o poder real, apartando os grandes do poder e fomentando a rivalidade entre estamentos e dentro deles. E, por outra banda, buscaba tamén modificar a estrutura dos reinos hispánicos, na busca dunha uniformización das leis, así como do establecemento dunha mesma política fiscal. No fondo, era impor as leis de Castela ao resto dos reinos, porque estas eran as que outorgaban maior poder ao rei. Cuarto, a Unión de Armas, 1626, é un proxecto político onde se propuña a creación dun exército permanente da Coroa, formado por 140.000 soldados achegados e sostidos polos distintos reinos hispánicos, de xeito proporcional en función da súa poboación e riqueza. Esta proposta de Olivares, que incidía na uniformización legislativa dos reinos hispánicos, suscitou unha forte oposición nos outros reinos, como se ve nas rebelións de Cataluña e Portugal, mas tamén en Castela, coa oposición das cidades castelás e dun sector da vella nobreza. Quinto, en 1640 vaise producir unha rebelión en Cataluña. Xorde no marco da Guerra Franco-Española e do levantamento popular contra a opresión que provocaban o aloxamento dos terzos, así como contra a forte presión fiscal que provocaban os gastos da guerra. O levantamento foi moi violento, chegándose a producir a morte do vicerrei, a expulsión dos cargos da Coroa e a expulsión das tropas. Olivares enviou o exército para derrotar a rebelión, aproveitando a vez para modificar os privilexios forais de Cataluña. A Generalitat, pola súa banda, solicitou axuda a Francia, proclamando ao monarca francés Luís XIII como a conde de Barcelona. A duración da guerra, os abusos do exército francés, a división dos sublevados, fixeron que en 1652 Cataluña se reincorporase á monarquía hispánica, tras ratificar Felipe IV os privilexios forais de Cataluña. Sexto, en 1640 triunfa un levantamento en Portugal contra Felipe IV, encabezado polo duque de Berganza, que vai derivar na independencia definitivamente do reino luso en 1668. O descontento fronte ao aumento de impostos, a política de castelanización levada a cabo por Olivares, as perdas que se estaban a producir nos territorios coloniais portugueses no Índico e o proxecto de Unión de Armas, a participación de homes e diñeiros no conflito de Cataluña, son as principais causas da orixe da guerra que permitirá a independencia portuguesa. Sétimo, o reinado de Felipe IV marca a fin da hexemonía da monarquía hispánica en Europa. Crise económica e social, fracaso das reformas de Olivares, as perdas territoriais, abren un novo período político no continente, como fica reflectido na Paz de Westfalia de 1649. Oitavo e último, o conde duque de Olivares perdeu a confianza do rei e foi apartado do goberno en 1643. Non contou nin con os apoios necesarios e cunha conxuntura económica e política propicia para levar a bo termo os seus proxectos reformistas. Algunhas das súas ideas serán retomadas no século XVIII polos monarcas borbóns. E até aquí este episodio, o 12º da serie que estamos a dedicar á historia de España de segundo de bacharelato. Para calquera consulta, dúbida, suxestión, non o dubides. @facemoshistoria en Twitter, facemoshistoria.gal ou no correo electrónico facemoshistoria@facemoshistoria.gal. Vémonos, escoitámonos.